Xornada de control no Parlamento de Galicia, a oposición afondou na problemática da vivenda e na violencia contra as mulleres. Esta mañá o Pazo de Hórreo acolleu unha nova sesión de control ao goberno galego. A oposición realizou preguntas sobre temas da actualidade e que xeran preocupación e incerteza entre os cidadáns. O voceiro do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, afondou no tema da vivenda. Apuntou que é o principal problema que hai en Galicia, xa que polos altos prezos a mocidade non se pode emancipar e as familias custalles chegar a fin de mes. E reiterou a necesidade de impulsar vivenda pública. A vivenda pública na que vostedes non estuveron moi rápidos ni moi eficientes, sino todo o contrario. Mire un exemplo. No ano 2006, entre o ano 2006 e o 2007 se iniciaron a construción de máis vivendas públicas que no período que gobernaron vostedes desde o 2010 hasta o 2025. Creo que é un dato claramente ejemplificativo de quen combate, quen promociona a vivenda pública e quen mira para outro lado. Nos planteamos esas propostas e vostede rexeitou absolutamente. O 6 deste mes acudiu vostede á conferencia de presidentes que a única misión non de chegar a acordos, nin de impulsar acordos de país que beneficien a Galicia, sino co mandato que Alberto Núñez Feijóo lle puxo en riba da mesa, solicitar eleccións anticipadas. E sinalou tamén a necesidade de declarar zonas tensionadas de mercado residencial. Na súa intervención, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, apuntou que para falar de vivenda, Besteiro debería preguntarlle antes á ministra de Vivenda, Isabel Rodríguez. Esa vergonza das políticas do seu goberno en Madrid, que non pode preguntar. Vostede pregunta polas necesidades efectivas dos galegos, me parece. Non é capaz de preguntar por vivenda. Que cree, que me vai pillar nas patacas ou que lle dá vergonza preguntar? Esas son as súas tácticas. Claro, así despois nos conta que vai registrar unha iniciativa para algo que xa leva en vigor en Galicia en 6 meses. Enteres un pouco máis, señor Besteiro. A primeira comunidade autónoma se puso así manifesto das do PP, eso decían, simplemente unha comunidade autónoma que vela polo interese xeral, en decir que se un concello quere declarar unha zona tensionada, nós non imos impedilo. Xa veremos os resultados. Xa leva en Coruña. Na Coruña declarada hai un par de semanas. Xa se podía haber algún efecto milagroso, aquelo iba a ser algo inmediato. Xa veremos. Por lo tanto, ningún medo. Xa lle dixemos á ministra, efectivamente, que quiso reunirse con nós, pero non darlle publicidade, tamén había que preguntarse por qué, xa lle dixemos que se as condicións son boas, nós estamos dispostos. Pola súa banda, a vocera nacionalista Ana Pontón comezou condenando o último crime machista rexistrado en Valencia. A portavoz do BNG apuntou que a violencia contra a muller está a incrementarse de forma alarmante e pediu a convocatoria dun comité de crise. Vostede dixo que non e tampouco tomou ni unha soa medida extraordinaria ante unha situación, señor Rueda, que é gravísima. Unha falta de actuación que contrasta coa dilixencia coa que vostede encubriu e amparou o seu conselleiro e amigo, un presunto agresor sexual, o que mantivo durante meses no seu goberno e o que despois despediu entre abrazos e eloxios. O seu goberno non garante a día de hoxe nin a protección nin a defensa das mulleres fronte á violencia. A día de hoxe o único que demostra é que cando ten que escoller entre un amigo que é un presunto agresor sexual e a víctima, vostede ponse de lado do presunto agresor. Na súa réplica, o titular do goberno galego afirmou que o seu executivo si está a actuar de forma contundente contra a violencia machista. E con convencemento. E coa mesma contundencia e co mesmo convencemento lle digo que vostede solo utiliza este tema con fines electorais, señora Pontón. Solo con fines electorais. Pórtalle moito máis vostede mesmo que as víctimas. Señora Pontón, digo yo absolutamente convencido. Toda é unha boa ocasión para arañar votos, incluso un asunto tan serio como este. Mire, xa lle dixe na sesión de control anterior, e é moi evidente neste ano e medio, que na súa frustración evidente polo resultado electoral vostede primeiro montou esa entelequia de que era a presidenta dun goberno na sombra e cando xa se aburriu dese pensamento surrealista decidiu ser suiza. E claro, unha suiza que non ten en conta a presunción de inocencia,